O BNG ten unha serie de propostas que hoxe mesmo trasladaremos por escrito ao Goberno, probablemente ao longo das próximas semanas, segundo vayamos vendo como evolúe a situación e cales son os impactos, pois teñamos que axustar ou engadir algunhas outras medidas, mas en todo caso creemos que estas que propón o BNG son imprescindíveis neste momento e que o Goberno debe poñelas en marcha. Non se pode limitar a decir que van vixiar que non haxa incrementos abusivos dos custos dos combustíveis. Isto non é suficiente a estas alturas. Se a guerra se prolonga, como todo parece posible, vai ter un impacto aínda maior que outras anteriores e, polo tanto, canto antes se poñan en marcha estas medidas de protección, de compensación, menos efectos terá sobre a sociedade, particularmente sobre os sectores máis vulnerables, porque isto é o que hai que saber. Esta crise non vai afectar a todos por igual, por tanto, ese incremento dos ingresos do Estado debe servir para, de maneira directa, protexer as persoas máis afectadas por esa crise. Isto é o que está defendendo o BNG.